Avanzan os trámites para converter o corredor que une Brión e Noia en autovía. A Consellería está a proceder coas expropiacións para poder iniciar o primeiro tramo das obras. A mellora da seguridade viaria é unha das principais preocupacións da cidadanía na comarca, por iso está a ser un dos eixes prioritarios de traballo no concello de Noia. Nas últimas semanas, o alcalde da vila, Santiago Freire, mantivo unha serie de xuntanzas coa Consellería de Infraestruturas para analizar os pasos dados no desdobramento do corredor Brión-Noia. Nesa primeira fase, no tramo relativo de Brión a Martelo, que supón unha actuación en máis de 10 km de percorrido para transformar o corredor actual en autovía nese primeiro tramo e logo darlle continuidade ata Noia nunha segunda fase. Esa é unha obra que está cuantificada en torno aos 29 millóns de euros, onde, según información da propia Consellería, estánse levando a cabo os trámites de expropiación das zonas de incorporación e dos nesos de conexión ca futura autovía. Apunta que o proxecto superou tamén o trámite medioambiental correspondente. Vai a permitir a posta a disposición dos terreos que son necesarios para facer esas isletas de incorporación, para, digamos, adquirir a superficie que é precisa para ampliar os carrís de circulación nese punto, e estamos seguros que esa vai a ser outra dos investimentos prioritarios para esta comarca, que prestará servicio non só ao Concello de Noia, sino os da Bisbarra, Outes, Lousame, Portodosón, Muros e demais, pero que ademais vai a ser tamén, digamos, a saída natural hacia o mar dos veciños de Santiago e comarca. E recorda que con esta iniciativa reduciránse os tempos de desplazamento, o que mellorará a conectividade con Santiago. Unha mellora tamén nos tempos e na seguridade viaria nese percorrido e, por tanto, estamos seguros que iso vai a ter unha repercusión á hora do asentamento de poboación e tamén á hora de que se dé determinada promoción e construción de vivendas nesta zona, porque se trata de unha zona, digamos, a saída natural de Santiago hacia o mar, e tamén entendemos que veciños que ao mellor noutros momentos optaban por ubicacións como Milladoiro, Bertamiráns ou dentro desa área metropolitana de Santiago, pois poden ver no que é a ría de Muros Noia un destino apetecible. Grazas á nova conexión que haberá máis rápida e segura coa capital galega.